A Casa da Xuventude de Ribeira abrirá as súas portas o 24 de maio. A mocidade ribeirense terá un punto de encontro inclusivo e dinámico. Logo de tempo de traballo e acondicionamento, a Casa da Xuventude de Ribeira abrirá o vindeiro venres 24 de maio. A mocidade contará co seu espazo onde se desenvolverán actividades e obradoiros para satisfacer as súas necesidades. Vai estar aberta con actividades multidisciplinares. Non queríamos abrilo sen máis, non queríamos abrilo para que, obviamente, a chavalada veña e sinta este espazo seu e estea libremente por aquí, pero tamén con monitorado e persoas que poidan aportar actividades ou dar ideas para que eles tamén así collan confianza e vayan propondo, porque iso é a filosofía que sentimos que ten que ser, que esta casa é un espazo deles e que son eles os que primeiramente teñen que propor para que queren usalo. O equipo de goberno priorizou a dotación de mobiliario no lugar, versátil nas diferentes estancias que forman esta Casa da Xuventude. Que teñen rodas e son plegables as mesas, vale, para a nosa intención é que non sexa unha aula fixa, que todos os mobles se poidan quitar ao antollo da xente para que dé uso para múltiples actividades. Aquí fixo xa o curso de socorrismo, naquel fixo tamén unha formación de gravado, pero tamén aberto a que se fai falta apartar as mesas que non haxa ningún problema para iso. Temos tamén un cañón proxector, creo que vai a aportar moito iso, porque hai moitas formacións ou moitas actividades da mocidade que requiren de proxeccións, incluso se queren usar aula, non sei, para proxectar calquer cousa, pois tamén está disponible para iso, por suposto. E, entón, en canto á dotación, foi principalmente iso. Aquí quixemos apostar, obviamente, por intentar solventar o problema de filtracións que segue habendo aquí. Unha vez se abran as súas portas o vindeiro 24 de maio, a Casa da Xuventude prestará servizo todos os venres de 5 a 9 da tarde. Porque era a demanda da mocidade. Nós xa fixemos un vídeo a comezos case deste mandato dicindo que estábamos abertos a propostas e teño que agradecer moitísimo á rapazada que propuxeran, que nos dixeran que eles demandaban sobre todo os venres á tarde, en especial, e que incluso propuxeran actividades para facer aquí de por sí. É dicir, unha rapaza, por exemplo, nos comentou que querían usar o espazo polas tardes para xogar ás cartas de Pokémon, que precisan moito ese espazo, mesas e demais. Claro, aquí chove moito, entón é necesario un espazo máis a cuberto para xogar ese tipo de actividades. Outra chavala tamén nos comentou que quería facer como un foro da mocidade, un espazo para o debate. Tamén acollerá unha formación e obradoiro audiovisual proposto por a Asociación Ribeira Crea e un taller de repostería creativa en inglés. Vai haber actividades. Nós queríamos abrila, pero non abrila sen máis, senón abrila con un poquinho de actividades para que vexan a versatilidade que hai neste espazo. Por exemplo, Alba, en Ribeira Crea, da entidade de Ribeira Crea, propúxonos facer un obradoiro audiovisual. Ela vai a facer ese obradoiro, aportando formación e información, ela está formada niso, entón vai aportar formación e información sobre esa materia do audiovisual, van a facer curtametraxes, e máis curiosidades sobre iluminación, toda a parte técnica que ten ese mundo, e vai a dar ese obradoiro comezando xa o primeiro venres. Que agarda que a Casa da Xuventude se converta nun espazo que reflicta e celebre a diversidade e o talento da mocidade de Ribeira.